xubilada digna, que queremos unha xubilación digna, porque levamos moitos anos traballando nos colexios públicos e que acabamos pois para ter unha xornada mínima, o sea, unha xubilación mínima, pois temos que traballar 30 anos. E iso é inxusto. Ou 40 anos ora co novo plantexamento do noso goberno estatal. Solución, colexios públicos. Solución, colexios públicos. Solución. Bueno, o conflito se xenera desde empezou concretamente no mes de xuño deste ano, cando a contrata sale a concurso público, nos enteramos que no pliego de condicións de unha serie de requisitos que lle piden as empresas e que contradicen o convenio colectivo. A partir de aí, o comité de empresa e a central sindical empezamos a revisar pues, moi detenidamente o pliego de condicións e observamos bastantes cuestións. A máis importante é que o convenio colectivo de aplicación o poñen como convenio de limpeza de edificios locais cando elas teñen un convenio propio. Evidentemente bastante máis superior que o convenio provincial, co cal eso podía dar pé a que alguna contrata baixara os prezos e non tuvera en conta logo salían as compañeras. A partir de aí notamos que o horario vai a estar bloqueado, que non vai a haber posibilidades de que as compañeras teñan aumento de xornada, como así foi sendo nestes últimos anos, e descubrimos no mes de setembro que a empresa contratou persoas a 22 horas e media no mes de xuño, xa coa contrata licitada, para poder entrar a traballar antes das 5:30 da tarde. As compañeras en ese momento se dan conta que hai un aposo de derribo hacia as compañeras máis antiguas, que non teñen moita xornada, e deciden empezar con movilizacións, con peches, etc., e ademais con algunhas reunións co concelleiro, neste caso, de Educación, a concelleira de Educación. Non, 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 a discriminación! Non, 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 a discriminación! Non nos dan ninguna salida, non nos dan tampouco ninguna oportunidade para chegar a un acordo, polo tanto, deciden, por maioría, convocar folga indefinida a partir do día 15 de novembro. A partir desa data, se ten unha reunión coa empresa, se logran unha serie de acordos menos o tema do horario e nos piden unha demora dun tempo para poder falar co Concello. Lle damos ese prazo e en ese momento o Concello nos dice que tamén o vai alongar, que ten que ver, ten que facer un servicio, un informe técnico, etc. Por unha xubilación digna! Por unha xubilación digna! Nos damos conta de que non lle interesa en estes momentos ao Concello dar esa saída. Non sabemos se son polas próximas eleccións políticas ou porque eso pode inducir a que outros colectivos pues, tamén pidan máis cousas. O que sí é certo que a primeira folga que se fai na Federación de Servicios que non é por un convenio, que non é por o salario, ni que é pola xornada. É simplemente que as compañeras teñan a oportunidade de ter aumento e que se empece a traballar antes das 6 da tarde. Non temos ninguna resposta concreta de por que non, non hai absolutamente nada con peso que nos indique que eso non se poda facer, porque hai compañeiras que son máis antiguas e que están entrando ás 3, ás 4, ás 5 da tarde, co cal non entendemos cal é o problema de que non se poda entrar antes das 6 da tarde a traballar. Solo pedimos en dous casos, por xubilación, é dicir, que unha compañera se xubile e se podan repartir as horas entre o resto das compañeiras para poder ter máis xornada ou por ampliación de centro. As ampliaciones de centro son moi poucas, en este momento non está pensado pola Xunta ampliar colexios, polo tanto, só se poden dar en comedores. Mirámonos impotentes e tamén miramos que este Xuntamento é que eu penso que non nos entende, que non nos está entendendo nas negociacións que levamos tido con el, é que non nos entende. Nos non temos ni un problema, non interrumpimos ninguna actividade entrando ás 4 de tarde e salindo ás 10 da noite. O meu caso é a apertura do traballo é unha hora antes, ás 3 da tarde e ás 10 da noite, e non miramos o problema. É que non o miramos, e non sei que miran eles, é que non o sei. É que non sei que miran, e por iso estamos aquí. En canto a xubilacións, o que estamos notando é que as compañeras con 4 horas teñen que traballar 30 anos para poder ter cotizado 15. Coa nova reforma laboral, terán que ter traballados 40 para poder ter 20. Esta é unha discriminación en un colectivo onde o 90% son mulleres, teñen tempos parciais e evidentemente queremos o mismo
que teñen os homes, que a maioría dos homes da empresa teñen toda a xornada completa. Aumentan 5 postos de cristaleiros e non teñen en consideración as mulleres que teñen cursos de formación de acristalamento para poder ocupar esos postos de traballo e salir do tempo parcial. En realidade, esta é unha folga que eu a calificaría de dignidade, de solidaridade. Hai moitas compañeiras que están facendo a folga, que levan 8 días, ou se o 9º día, facendo folga coas compañeras que teñen menos xornada porque saben que o que nos ven por diante, o futuro é moi pésimo e que elas, xa que se van a xubilar cunha xubilación mínima e digna, queren que as súas compañeras tamén a consigan.